Muchas gracias, señor presidente. Buenas tardes a todas y a todos. No debate de interpelación que motiva esta moción no ha pasado pleno. O señor Rodríguez, voceiro de Educación do Partido Popular, saía en defensa do señor conselleiro dicindo que tivera unha mañá certamente complicada, coincidindo o debate parlamentar pois co inicio do curso escolar. A verdade é que non sei se foi polos nervios ou por outro motivo, o certo é que o conselleiro chegou a dicir que a culpa de que o sistema educativo galego funcionase mal era de Alternativa Galega de Esquerda, en concreto, pola forma de pensar deste diputado, como dixo, textualmente, pode verse no diario de sesións. E o certo é que esta afirmación contén dúas aseveracións que son realmente preocupantes. Unha, a que censura as ideas de pensar e as formas de pensar de AGE, que dá a entender realmente unha visión moi pobre da pluralidade democrática e da diversidade de opinións que está disposto a asumir o señor conselleiro. Pero hai unha segunda que se cabe máis grave, que consiste no reconhecemento explícito de que o sistema educativo galego funciona mal, de que o sistema educativo galego está a pasar por problemas derivados da negligente xestión deste goberno. E isto é moito máis preocupante que o primeiro. Poucos días despois desa comparecencia, o señor conselleiro acudiu a recibir a súa majestade o rei Felipe VI en Pereiro de Aguiar. E nesa escola, na escola desa vila, o rei Felipe VI mostrounos, digamos, unha das manifestacións do seu poder omnímodo e que debe ser algo que a coroa transmite e é a sabiduría absoluta, porque o rei Felipe VI tamén sabe de educación e ali dixo, sentenciou claramente que é necesario tomar medidas urxentes para mellorar a calidade do ensino. E claro, lóxicamente, o señor Bert, que estaba ali, estivo de acordo co rei, o señor Feijó, que tamén estaba ali, estivo de acordo tamén co rei, e o conselleiro aquí presente tamén estivo de acordo. Despois, se tomaron un agape e o curso escolar quedou inaugurado. Así de simple. E para iso temos a LOMCE, para mellorar a calidade do ensino. De feito, a LOMCE ben precedida e é secundada por constantes ataques á calidade do ensino. Ataques que serven como unha justificación para realizar esta contrarreforma absolutamente reaccionaria. A semana pasada, un exemplo claro, a secretaria de Estado de Educación, que ademais de ser compañera sentimental do señor Bert, a señora Montserrat Gomendio Quintelán, dicía que o nivel de lectura de matemáticas era mediocre e levaba 20 anos estancado. A mí me resulta tétrico imaginar a señora secretaria de Estado e o señor Bert no sentado mediodía dicindo, bueno, hemos de meter a Tixoi na filosofía, mañana subvencionamos os centros segregadores e así nos despachamos tan a gusto a educación pública. Pero sorprende sobre todo escutar isto dunha secretaria de Estado cando declara un patrimonio personal de 14,5 millóns de euros, un dos máis altos de todo o goberno, e o declara como herdeira dunha das familias franquistas de máis renome. Forma parte dese sentido deso que chamamos o franquismo sociolóxico. Non en vano, o seu bisavó foi o general golpista Alfredo Quintelán, ideólogo do bombardeo criminal de Guernica e tamén un deses generais patriotas que aceptaban sobornos do goberno de Churchill, tal e como reflexan os arquivos ingleses da Segunda Guerra Mundial. Non sorprende entón a súa impronta na lei, que ten unha impronta claramente reaccionaria e claramente franquista. Non nos pode sorprender. E claro, por iso tamén é evidente que a memoria histórica non aparece na LOMCE. A ninguén te interesa, verdad, que investigue os trapos sucios familiares. Pero que sexa ela, precisamente ela, a secretaria de Estado, que establece un trato tan absolutamente superficial, tan falta, tan carente de criterio a hora de analizar a educación pública, esa sí que é, a educación pública sí que é indignante. Porque o descrédito do ensino público forma parte da estrategia do Partido Popular para sacar adiante a LOMCE. Se repite de xeito machacón e constante as cifras do fracaso escolar. Se bombardea a cidadanía cos pobres resultados do noso alumnado nos informes PISA. Se insiste hasta a saciedade nas carencias do ensino público. Pero que hai dos puntos fortes? Por que se destaca só o negativo? Por que non se salienta tan siquera algún aspecto dos logros conquiridos pola educación pública? Porque non me interesa. Por que se agocha que o ensino público ten sacado a este país
dos últimos 50 anos de sotana e crucifixo ata calar unha vacinade como a que temos hoxe en día. Porque nunca se di que a educación pública ten contribuído a crear unha mocidade máis crítica e unha mocidade máis participativa. Porque nunca se di que a educación pública contribuiu a superar as aulas para torpes e as aulas para listos dos antigas escolas franquistas. Porque nunca se di que a educación pública superou as aulas separadas de nenos e nenas que tanto defende este goberno. Porque nunca se di que na antiga educación franquista os nenos con necesidades educativas especiais se denominaban subnormais. Esa é a realidade. Por que nunca se di que a educación pública leva traballando 30 anos con serias dificultades para calar un currículum que atenda a diversidade, que recoñeza as diferencias, que busca a igualdade de oportunidades? Todo ese traballo que se estaba a realizar con serias dificultades nunca se pon en valor. Nunca se pon en valor. E cal foi a aportación da dereita a todo este traballo, a todos estes procesos? Ninguna. Non se fixo ninguna aportación. A súa última gran aportación é a 11. Como se pode presentar entón o Partido Popular como o grande reformista para mellorar a calidade do ensino? Non se engane. Non se engane, señores do Partido Popular. A 11 non pretende mellorar a calidade do ensino. A 11 pretende resolver os desaxustes entre a formación que o alumnado recibe e o que o mercado laboral demanda. Ese é o seu grande objetivo. No pleno pasado, na interpelación, eu expliquei cales eran as consecuencias da 11 para o sistema educativo galego. As consecuencias dunha improvisación absoluta, do caos provocado nas aulas, a improvisación en canto as axudas para a adquisición dos libros de texto, para o material escolar. En definitiva, aclaramos, dixemos claramente o que está a suceder nos centros. Falamos a nivel de estrutura, quixera hoxe facer alguna aclaración a nivel de superestructura. Si queren, sobre o modelo do Partido Popular ou sobre o seu paradigma educativo. Hai dous elementos centrais no currículum que ven de aprobar o goberno galego. Un, as competencias, e outro, os estándares de aprendizaxe. Pero que son as competencias? Que iso que o señor conselleiro denominou outro día como aprendizaxe competencial, con ese nombre tan rimbombante. Pois mire, a primeira vez que se empregou a palabra competencia no eido educativo foi un informe da Secretaría de Traballo dos Estados Unidos denominado o que as empresas precisan das escolas. Por lo tanto, non é un término estrictamente pedagóxico, é un término importado da empresa. E, por tanto, cando falamos de ensino, podemos falar de destrezas, de capacidades, de saberes, de coñecementos, pero as competencias quedan fora, en sentido estricto, do proceso educativo. Un proceso educativo que é sempre complexo e que está marcado por variables psicolóxicas, neurolóxicas, sociais, culturais, afectivas, emocionais e que o Partido Popular simplifica falando das competencias. Pois ben, como eu decía, o aprendizaxe é algo moi complexo. Hai quen define que aprender é basicamente esquecer. Se aprende aquilo que se esquece. E eu vou explicar por qué. Aquí se suele decir que temos un serio problema co aprendizaxe das linguas. Co aprendizaxe das linguas estranxeiras. Pensen vostedes como aprende un neno unha lingua materna. Non aprende morfoloxía, non aprende sintaxis, non aprende análisis gramaticais. Aprende a falar falando e despois ven a reflexión sobre o propio linguas. Aquí empezamos a casa ao revés. Cando un emprega un linguaxe, cando un pensa nun linguaxe, escoita e lee, sabe unha lingua, non está pensando o que ten que facer para poder sabela. Ese proceso chega despois. É como cando un aprende a andar en bicicleta, non está constantemente pensando o que ten que facer, porque do contrario, se cae un de fuciños. Pensen vostedes como é o proceso de aprender a conducir. O principio é absolutamente complicado, porque é un montón de destrezas que ter presentes. Cando un sabe, é precisamente cando se olvida. As institucións educativas non poden preparar, deseñar as competencias. Pode deseñar o ambiente en que estas competencias se desenvolven. De acordo, esa é a principal función da escola. É o suxeito que construe esas competencias. Dito de outro modo, podemos ensinar aos nenos datas históricas, podemos ensinar a relación deses acontecimentos históricos, pero é o neno quen construe a resposta, por exemplo, de por que a xente pon bombas ou por que os estados poñen bombas. Eso é o verdadeiro aprendizaxe, que os alumnos se cuestionen
o que aprende y construa unas realidades en base a sus propios aprendizajes. Y eso es lo que derruba al 11. Y para eso establece el segundo elemento fundamental, señor consejero, los estándares de aprendizaje. Pretende establecer un modelo de aprendizaje único, comparable entre los diferentes alumnos, para que todos aquellos que no entran en ese molde, evidentemente salgan de la cadena de montaje educativo y pasen a otro itinerario, por ejemplo, FP básica, que ustedes diseñan en esta clase. Es simplemente de todos, y por eso, se remato, presidenta, a comunidad educativa está como está en este inicio de curso, no sabe a qué tese. Y ya existe, evidentemente, respuestas a un montón de problemas. Por eso presentamos esta moción para que el gobierno detenga esta pandemia, paralice el desenvolvimiento normativo de la ONCE, se tome un respiro, que es muy necesario para la comunidad educativa, y presente una memoria de impacto económico y organizativo de la ONCE, que no tenga la comunidad educativa de Ipa Severo. Y además constitúa una comisión de estudio especial para analizar el desenvolvimiento normativo de la ONCE en contacto con los asentes de la comunidad educativa implicados. Y eso es, cuando menos, o mínimo que tenga que hacer un gobierno. Más nada.